antes de falar con os nosos convidados, atención Mariluz, que nos visita hoxe ocupando o sofá dobre. Ela ten 78 anos, ven de Teo, non estivo sentada no noso sofá individual en busca de compañía, non chamou por teléfono e por ningún dos nosos compañeiros, pero o caso é que leva con un home de padrón un mes. Y volar, y sentir que ya no queda veneno. Y vivir, que ya no me hace falta valor. Y volar, y volver a ser yo mismo de nuevo. Y vivir, volando, volando junto a ti. Y volar, 100 metros bajo el cielo, las nubes se me van. Mariluz, que leva en compañía dun home de padrón que si se sentou no noso sofá individual un mes. Mariluz, decía eu, como me encanta porque o sonriso cada vez é máis grande, Mariluz. É verdad. Como estás? Moi ben, moi contenta. Contentísima. Como che cambiou a vida este mes? Sí, é certo. É increíble. É increíble. Como o día e a noite. Sí. É que eu estaba moi negativa. Non creía nesto para nada. Surgeu. Imos falar contigo ahora mesmo, pero tamén imos explicar unha cousa. Porque desde que empezou o programa, o teu carón non está ese home de padrón. Non? Pero hai dúas mans. Unha laranxa e outra azul. Telas aí ao teu lado, non? Sí, aí están. Unha man laranxa, outra man azul. Para que será eso? Atención, Mariluz. Quides ser protagonistas do primeiro xogo de compatibilidade das parellas don compañía de Loli. Imos facer un xogo de compatibilidade para ver se Manuel e ti pois sodes compatibles. Que che parece? Ai, sí, estupendo. Ti estás preparada para non fallar? Sí, que faga falta. Vai ser un preparamos. xogo necesario, eu creo que en toda parella, pero sobre todo moi divertido, non? Pero cuidado co que nos acabas de decir, Mariluz. Acabas de soltarnos que ti non querías para nada nisto. Xusto. Estabas divorciada ou levas divorciada 11 anos. Sí. A túa vida faltáballe esa compañía, o sentido Sí. para vivir como é debido. Pero non creías para nada. Non para nada. Agora crees porque isto sí Pois é sí. real. Isto sí Increíble, é. pero é verdad. Bueno, pois o caso de Mariluz é un caso máis e levamos xa non sei cantos neste programa que nos axudan a demostrar que isto é de verdade. Sí, señor. Que sí se pode sair da soidade. Que sí, que sí. Mariluz está un pouco nerviosa ahora mesmo. Sí. Por E qué? por qué? Pois, a ver, que non sabría explicalo moito, non sei. Inténtao. Que che está pasando agora mesmo pola cabeza, polo corazón? É que, a ver, se cada mellor igual é un sueño, igual, como agora sí, e despois non. Estás entrando medo? Quizás. Pero Pero- por que che está entrando ese medo, Mariluz? Porque penso que é unha felicidade demasiado grande, que non esperaba. Entonces, agora xa, hai veces que xa o dudo, si será posible que sea verdad ou si retrocederá. Sabes Parece unha felicidade demasiado grande para ser verdade. Sí, Que Claro, contrasentido. sabes que eso é un tema que moitos psicólogos terminan tratando, especialistas, porque nos pasa a moitas persoas que cando de repente estás sufrindo moito na túa vida, que creo que é o teu caso, Mariluz, Sí. que sufres moitísimo na vida e de repente venche algo que diste, buah, que te sintes feliz, pletórica, e dis, isto é un sono, cando me fagan así e desperte, vou a estar triste e amargada outra vez. É un pouco o que che está pasando. sí, porque penso, a ver, é como se estiveras nas nubes e de repente estás nas nubes e como teño medo de caer. Ti estás desfrutando do momento. Sí, sí, por supuesto, siempre. Siempre, siempre, siempre. Pero a veces encontro dudas, moitísimas. Eso é o medo de volver a empezar unha relación en compañía igual. Pois pode ser. Pero Eu ese temor, o mellor, é o que che está privando de vivir o día a día, de gozar o momento como di Loli. Eu disfruto o momento a tope. Pero, sin embargo, hai ese medo. Eu teño ese medo. A que acabe. Sí. Pero si está empezando. Ojalá, Dios te oiga, a ver se é verdad. Mariluz, día a día, Sí, por supuesto. ti antes dixestes, é que claro, eu non cría nesto. Claro, ti non crías o mellor no frechazo, pero ti crías neste programa ou pensabas que era todo... No, para nada. Eu, desde o primeiro día que o vin, que foi cando empezou,
confiei nel plenamente. E vino que nos podía axudar un montón, como así é. Porque axudou xa a moita xente, e espero que axuden a moitas máis, que se atrevan moitas máis. Entonces, de dudalo nada. O que pasa é que vexo tanto ben xunto que, bueno, non sei, tiña as miñas dudas. Algo malo ten que vir. Marcial, Pero non por hai que favor. pensar, non hai que pensar niso. Pero non me digas eso, Marcial, por No, Dios. no, digo- O sea, digo- xa digo como Estamos pensamento, intentando levantar yo ánimo a Mariluz, non me pero digo afundas. pensamento dela, non que eu pense iso, senón que me preocupa que ela pense desa maneira. Sí, porque vexo Goza que... do día a día, se estás Que sí, que sí, que nun sí. momento precioso. Sí, ou ainda non sabes ben. Pois esquécete do demais. Sí, pero, bueno... Como Hai digo un- Cholo, hai que ir partido a partido. Hai un momento, estábamos aí atrás falando, e eu pensei que o que estaba máis nervioso era Manuel, e ti decíaslle a él, vamos día a día, veña, hai que tomar Sí, decisións. digo yo sempre. Claro. Porque el pensa sempre moito máis alá. Non, hai que vivir, porque hoxe estás aquí e non sabes se chegarás a mañán. Pois disfruta hoxe, porque un mañano non hai nunca, non Esa sabes é a se vai a actitude. velo. Esa Estás é a actitude. descoitando? Que? Acabas de escoitar o que acabas de decir? Sí, por eso digo. Por eso mismo estás te dando resposta a eses medos que ti tes. Claro, o de hoxe sí. E se chegamos a mañán será como o de hoxe. Esa é a duda. Pois xa se verá. E por que non? Non, Mariluz, Ojalá, Dios xa te se oiga. verá. Eu quero, pero veremos a ver. E aparte que eso xa o comprobarás mañá. Pois sí, tamén é verdad, para que vamos Vive o de hoxe. Ai, no, a tope, Claro, e agora mismo vamos a vivir este momento do programa a tope. Sí, por porque supuesto. despois temos un reto, pero non te preocupes que ao mellor igual tes medo porque co reto de compatibilidade podes atopar aí cousas, Manuel, que non sodes compatibles. Non te preocupes, que non imos por aí. A ver, non sei. Ti tranquila, non imos por aí, ti tranquila, Mira, vouche decir algo máis, para que esteas máis tranquila. Marcial e eu imos facer o reto tamén. Que Ah, che bueno, parece? vale. Si non Oiga. somos compatibles, xa se verá. Estás así máis tranquila? Sí, un pouco máis. Vale. Pois ímolo facer nós tamén, vale? Vale. Para que vexas que o xogo non que nós aquí tratamos de xuntar parellas, non de que vos separedes. Bueno, vale. Mariluz. Dios, quere que non. Tranquila, No, muller, tranquila, non, que vai a ir confía en nós. genial. Aparte tendes un montón de cousas en comuns. Moitas. Entre elas, porque vos coñecestedes aí, foi o baile. Sí. Non? Sí. Como vos xuntastedes aí no baile? Pois non sei, a mí levaron ao baile, porque eu hasta era negativa para o baile. Eu iba a bolillos e dicíame sempre unha compañía que temos ali, Mariluz, se viñeras a bailar con nós, tanto que che gusta a música, que che gusta o baile, vente a bailar, pero eu sempre, a mí o baile para min acabouse, para min acabárase todo. Hasta que un día tanto me cansou que dixen eu, mira, sabes unha cousa, divina, vou ir ao baile, a ver como é. E fun. E aí no baile, E aí no baile puxeme a bailar eu sola, porque non ia bailar con nadie. Estaba bailando eu sola e chega Manuel. Dixo, bailamos, dixen eu xa estou bailando. Dixo, pero xuntos, muller. E dixen eu, bueno, e bailamos aquela peza. E dixo el, e sabes que me vas ter que me enseñar, porque bailas moi ben. E dixen eu, ti non faz nada mal tampouco. E bueno, bailamos e terminou aquela baile. E dixo, e quedamos e bailamos outra. Pois bailamos. El xa che tiño ollo botado. e agora ide xuntos ao baile. Sí. Ora xa non vas soa, xa non tes que bailar No, soa. para nada, ahora vamos ao baile, ahora non vamos un día, vamos 1, 2, 3. E cando estabas aí con Manuel, que bailabas? Unha bachata, por exemplo? Ya está. Eu non sei bailar isto. Como se baila isto? Home, pois eu sola non cho Ai, podo... me podes volver subir a Eu sola non cho outra podo vez? demostrar, e Marcial Sube a tampouco sabe bailar nada ben, e bailaba con Marcial, Pero pero Marcial non sabe bailar nada ben. ensíname como se baila isto, porque eu non sei bailalo. A ver, como é? Ven aquí, ven. A ver, que me ensina mi Mariluz. Ven. Vou aprender a Marcial, toma nota. A ver, veña, va. Dejaroche por aquí, como Sí, fago? veña, va. Ti olvídate das cámaras, ti vaya. No, pero se non teñe música, como bailamos sin Pois música? subir a música, por favor, que aquí non se escoita nada. Ahora, veña, vaya. Eu son fatal, dime como teño que facer. Ti Pois leva. que tens que subir a cadera así, Ai, suba. e o outro paso tamén. A leña. Pero nunha revira que feito aquí, adiós. Dame unha reviravuelta ou algo, veña. Como é? Revira esta así, veña, va. Venga, va. Esto Son un que me
desastre, verdad? Non faz nada mal, non faz nada mal. Que boiña Mariluz, vamos, vamos. Mariluz é tan boiña como me está dicindo, non nos faz nada mal, non nos faz nada mal. No, E depois claro que decía, non. que feitiña eres, se facía falta. Ti decías, me levanta a cadeira, eu iba así. Claro, porque ese é de... Bueno, Isto é hai así. que poder... Teño que quedar con Manuela contigo para Ai, que sí, me Manuel, enseñes Manuel é a o bailar. mestre. Senta. Que ridículo, pero bueno, algo Todo eso aprenderei. nada, a ver, hai que... O caso é intentalo. Claro.